Os concellos das Rías Baixas continúan avanzando cara á nova normalidade. A primeira xornada da fase 3 do proceso de desescalada trouxo novidades máis alá da mobilidade entre provincias. Dende hoxe xa non hai ningún tipo de franxa horaria para sair á rúa e os grupos amplíanse ata as 20 persoas. Dende este luns tamén se permite que se ocupen todas as prazas sentadas do transporte público, xa sexa bus ou en tren. No caso dos coches poderán viaxar dúas persoas por liña ou todos os asentos ocupados e conviven. As tendas poden abrir cun aforo do 50%, e no caso da hostalaría tamén se amplía a capacidade tanto no interior como nas terrazas. Dende hoxe xa se pode tomar algo na barra dun bar, iso si, mantendo unha distancia mínima de seguridade de 2 metros. Neste tipo de establecementos o aforo incrementase ata o 50% da súa capacidade. No caso das terrazas, como estas que teño ás miñas costas aquí na cidade de Pontevedra, a súa capacidade aumentou ata o 75%. Os que esta mañá tomaban café nas terrazas da Boa Vila aseguraban sentirse tan cómodos como seguros malo incremento do aforo. No, tranquilidade, con moita tranquilidade, sin ningún problema tomar un café, que como hai que volver a vivir e a sair pola a rúa, tomar café sin ningún problema. Nos medo non temos ningún. Hombre, no, que yo non tengo miedo, porque nosotros somos de Brasil, así que hemos pasado también en 2009, yo creo, que con el H1N1, que estamos acostumbrados, así que no. Feliz, feliz la vida. Ben podían xa non cobrarme nada, que mellor inda. Hai tamén novidades para os hotéis, para os que o aforo das zonas comuns sobe ata o 50%. Cines, teatros e auditorios funcionarán con butacas preasignadas e a metade da súa capacidade. Ademais, nunha boda nesta fase 3 poderánse reunir a 150 asistentes ao aire libre ou 75 nun espazo pechado. Os enterros e velorios pola súa banda continúan con restriccións. Terá unha asistencia máxima de 50 persoas ao aire libre e 25 no interior. As igrexas poderánse encher o 75% da súa capacidade. No caso das discotecas, a Xunta decidiu hoxe retrasar a súa apertura, terán que agardar ata o 1 de xullo para abrir as súas portas. Trátase da primeira medida tomada polo Executivo galego sobre a desescalada, facendo uso da súa competencia ao entrar na fase 3.